Hola, que tal? Bueno, outra vez estamos aquí, outro capítulo en galego, que nos encanta que falemos en galego nos nosos capítulos, que teñamos convidados que queren falar en galego e convidados especiales, porque temos convidados, eu creo que aquí temos unha calidad nas persoas coa que nos encontramos, que a sorte que temos de que aceptan vir aquí a compartir con nós e a contarnos, falar de cultura, que é o noso objetivo neste podcast. E bueno, non me quero enredar máis. Carlota, que non, pasamos a presentación, esta vez faina Ainara. Bueno, creo que a presentación sobra un pouco na nosa contorna, bueno, aquí temos con nos a Anabel Gulías, sentada aquí no sofá vermello, unha muller que, bueno, marcou un antes e un despois na cultura, na política un pouco da nosa cidade, Bueno, benvida. Moitísimas grazas. Eu sinto rachar esa lista de invitadas con ese perfil tan interesante e vir a aportar a parte un pouco negruzca, para mí non o é, pero sempre que se fala de política, non? En política cultural e políticas públicas, pois se tende a pensar, non, en eses representantes ou nesas representantes políticas que bueno, que limitan sempre os recursos públicos, que non teñen un proxecto político definido, que eu creo que é moi importante tamén na cultura ter un proxecto político claro, e eu teño a sorte de exercer a miña responsabilidade en Pontevedra, que é unha cidade que dende sempre apostou pola cultura emerxente e creo que tamén dende sempre apostou pola economía creativa e empezou a poñer a necesidade de fomentar políticas públicas ao redor da economía creativa, porque a parte do interese social da cultura, que é indiscutível, eu creo que tamén é necesario falar de sector e de empresas que contribúen a enriquecer o concello, a enriquecelo, a promocionalo e a posicionalo, e eu creo que vos sodes un exemplo. Promoción económica tamén, non? A parte do Departamento de Cultura. O sea, nos queremos neste espacio tamén dar a conocer a persoa que hai detrás dese organismo, non? Porque ao final parece que o que ti dis que é político e xa ten unha etiqueta e xa ten que ser dunha forma, non? E detrás dos políticos hai persoas, humanos, con sentimentos, con emocións, sobre todo eu penso que a política é vocacional, non? O sea, 100%, non é algo que... No meu caso, sí. Eu... Quería ir aí ¿sí? A como Anabel Gulías de alguna forma, sí, porque pues non o sei nin eu, pero bueno, o caso claro, hai un camiño. Eu dende sempre quixen facer políticas. Eu son politóloga, fixen ciencias políticas e da administración e dende sempre son nacionalista, feminista e sempre apostei por unha organización política que me incluíra, non? E para min o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, era esa formación política na que eu me atopaba cómoda, con discrepancias, con algúns matices, porque como sempre, pero realmente me sentía libre. E sempre me gustou moito o tema de, e estudei políticas, como digo, por vocación. Eu non fun desas que non puideron entrar en xornalismo, que non podería, e estudou políticas. Eu estudei políticas porque quería estudar políticas. E sempre me chamou a atención a elaboración da política pública. Ti tes un obxectivo, marcas unha dirección política, tes os recursos e combinas todos esos elementos para facer algo, non? Ao fin e ao cabo, eu sempre crin que a política era unha ferramenta máis para cambiar o mundo. A política, digo, o activismo. Bueno, pois total, rematei políticas e por unha carambola do destino fun concelleira, cabeza de lista na miña vila natal, en Forcarei, e dali, pois un día chamoume César Mosquera, outro concelleiro de aquí, e me dixo, oye, bueno, pois estamos buscando xente co teu perfil, non? Que a parte da afinidade ideolóxica pois obvia, non? Porque levo militando 20 anos no BNG, pois que poida contribuir un pouquiño máis. E daquela xa me ofreceron levar promoción da cidade e promoción económica, non? A parte de algunha área máis e demais. E sempre entendimos e sempre puxemos como un eixo a partir do 2015 que eu entro o traballo ao redor da economía creativa. Pero sempre o digo, non por unha cuestión de
preferencia persoal, que tamén, non, sempre me gustou moito pois a música, o cinema, a literatura e demais, pero por unha cuestión estratégica. Por qué? Porque aquí hai un campus CREA, porque aquí temos a única Facultade de Belas Artes de Galiza, porque temos empresas que fomentan un ecosistema creativo, non? E porque a economía creativa en sentido amplo engloba a gastronomía, as artes, as letras e o espectáculo. E así foi como acabei en Pontevedra. Cunha caramola, porque eu nunca quixen e non me gusta nin aspiro a seguir sendo responsable política. É dicir, non aspiro a ser concelleira, nin diputada, sempre me gustou máis a elaboración da política. Pero bueno, pois a veces te toca pois dar a cara e encantada, porque aparte dar a cara co alcalde, con Miguel Lores, pois é un luxo. Que nos vamos a enganar. Sí, bueno, nos sentímonos orgullosos de estar aquí en Pontevedra. E nos de que estedes. Bueno, o sea, eu personalmente estou enamorado de Pontevedra, defendo a capa espada en calquer lugar a donde vaya. E, bueno, tivemos aquí artistas, constantemente estamos traendo xente, incluso algunha que ven e se acaba quedando aquí, porque veñen aquí, botan aquí uns días, e ao final pois acaban botando raíces, non? Xente da compañía. E aparte vos, aparte diso, que fantástico, emprego e demais, sodes un emblema da cidade, é dicir, vos abristes o mundial, as series mundiais de triatlón. Sí, vale, estamos traballando neste ano. Seino, que son concelleira de deportes. Sí, bueno, claro. Pontevedra para min é unha cidade moi multicultural, con unha ramas de cultura moi peculiares e moi vanguardistas nese aspecto, e tamén moi deportista, non? Respírase o ambiente deportivo na cidade, o sea, é un espacio que permite o deporte dunha maneira tan peculiar que, non sei, creo que son dúas cousas que ao final o que fan é unha calidade de vida, non? Sí. Claro, ese é o segredo, buscar a calidade de vida a partir dunha cidade saudável na que todo o mundo pode practicar deporte sin ser deporte federado, que está moi ben, pero ben, non está ao alcance de todas. Aquí en Lérez estamos, bueno, eu personalmente baixas un pouco, estás aí, tes toda a zona do río, vamos, creo que agora por detrás, coa Santiña, que vai a ser un espazo tamén novo. Estamos deseando que acabe esa obra, Estamos deseando velas porque foi a obra do Escorial, Sí. Son estas cosas das administracións pero que bueno, estamos seguros que o resultado vai ser... Eu non sabía ese camiño, é exagerado, o sea, eu que vivo aquí, cantidad de persoas que pasan todos os días. Digo, se lle cobro €1 a cada un que paso por aquí, non teño que traballar máis. Non descartes ese modelo de negocio. Jolín, se pasan por aquí tantos e tantos, porque é curioso, aparte son unha persoa de madrugar bastante, e a partir das 6:30 até as 9, 10, os das 12 xa non sei a onde van, porque digo, acá onde vades a chegar, vades a parar aí arriba. Ritmo tranquilo. Pero sí que pasan cantidad. E creo que, bueno, que ese camiño, bueno, é que non quero que isto parezca un podcast de pelota, pero en todo caso encántame como ese traballo que estivo facendo o vosso partido político sigue facendo, bueno, creo que tivo moita detracción nun principio e que ao final agora, pois, evidentemente, todo o mundo terá que agochar a orella. Pontevedra está preciosa e cada vez está máis. Eu sobre todo, cando vos dicía que para min a militancia política e formar parte de unha organización política e facer política unha ferramenta de transformación, creo que un dos exemplos moi claros é o que aconteceu coa nosa cidade. Non só a política, as organizacións políticas cambian a nosa realidade, tamén, no noso caso, asociacións de veciños e veciñas, zona monumental, é dicir, moitos actores, non? Pero está claro que había un proxecto político de facer unha cidade diferente. E creo que, aínda que todo é opinable e matizable, creo que conseguimos. Pontevedra hoxe é unha cidade alternativa para moitas cousas. Todo o mundo ten o poder de opinión, e a opinión, como digo, sempre digo, como o cu, cada un ten a súa, pero sí, estás a vista salta. Sí, eu creo que sí. A min é algo que, porque eu son de Sarria. Ai, Sarria. Tú rodeada de xente de Sarria. Pois, sí. Cando viñen a estudar aquí, é algo que sempre me chamou a atención. A actividade que ten a cidade.
Sí, eso decía, valoro mira, moi positivo. Estaba con compañeros de Granada, de Málaga, que decían, da igual o día que salas aí á calle, esta xa de xente, pero esta xente fai vida na rúa. E dice, isto non é a Galicia que nos venderon, de que está chovendo e a xente está metida dentro das casas mirando pola fiestra, non? Tanto iso como a parte do que comentabades do exercicio. Ao final, a min chamaba a atención ir paseando e ver a cantidad de xente pois, que se paseando, que se facendo deporte, que se un grupo facendo yoga na Illa das Esculturas, que se, o sea, todo iso. A actividade, sobre todo, durante todo o ano por parte do Concello. Hai outra cousa, como pai, que os meus inicios de vida fixenos en Santa Clara, os meus fillos, a tranquilidade de deixar os teus fillos ir ao colexio solos, andar por, o sea, non, a non posibilidade de que lle pase nada, porque realmente baixas á rúa, estás nesa plaza gigante que é toda Pontevedra, non? Entonces, eso para fomentar a autonomía dos nenos e das nenas para nós era básico. É unha porque o que ti estás formando son cidadanía do futuro. E eu creo que se fomentamos a crianza con certa autonomía, seremos unha cidade mellor. E creo que nesas cousas está. Ou se fomentas espacios nos que a xente poda conectar... Eso é un detalle que hasta que o vives non o entendes. Non o entendes. Tes que vivilo, efectivamente. Sí, tes que vivir eu creo que ter tes esa que sensación vivilo. de decir... A nos teño un neno de 4 anos, xes, non? Entón, eu noto moitísimo a diferenza cando estou en Pontevedra e ele está xogando, bueno, el é tímido, non? Pero cando está coas curmás ou cos amigos, amigas, el está xogando, si estou noutra cidade como e se lanzan. Meus fillos chamaban a Vigo a cidade dos semáforos. Cando íbamos a Vigo, vamos a ver semáforos, decían. Sí, porque claro, eles nunca había semáforos. Porque en Pontevedra para ver un semáforo tens que irte a Montecelo, creo. Non sei, ou a por non sei aí onde. algún queda, pero sí, pero que había unha política de quitalos. Nese núcleo urbano non o ven. Non sei, temos aquí algunha pregunta preparada. Sí, bueno, queríamos preguntarche un pouco como foi o proceso de traer uns premios como foron os Feroz a nosa cidade, que foi un orgullo, bueno, é un pouco sair tamén o hilo de como Pontevedra está sendo unha cidade de cine, unha cidade que hemos visto... De mundial de multiesport, tamén... Como ese traballo de por a esta cidade tan pequena e tan bonita, pero pequena, no mapa desa maneira. Pois mira, eu hai veces que as estrelas alineanse e ti estás xusto ali para recoller, non? Houve un traballo de negociación para traer os premios Feroz e eu recordo nas primeiras xuntanzas que tivemos coa AICE, coa Asociación de Informadoras Cinematográficas, de dicirlle, a ver, isto é unha cidade de 84.000 habitantes e demais, pero somos unha cidade que ten moita experiencia facendo eventos internacionais, non? Nos acabamos de salir dunhas series mundiais de triatlón e o fixemos no centro da cidade, porque podemos, porque non lle temos medo aos grandes eventos, porque somos conscientes de que hai que poñer recursos públicos en riba da mesa para traballar a cultura dende unha perspectiva integral e creemos na cultura, creemos nas diferentes modalidades de cultura, non? Sabedes que os Feroz son os premios como máis canalla, están os Goya, que son o políticamente correcto, e están os Feroz, que son pues esa asociación na que eles se reúnen e premian os proxectos con diferentes valores. Entonces dicimos, bueno, nos empezamos apostando por un proceso de cultura emerxente. O Galla puidésemos ter recursos como para poñer en riba da mesa sempre, non? Pero os que temos en os nosos orzamentos adicámolo a unha proposta cultural que reúna varias condicións. O primeiro, que nunha parte importante sexa gratuita e a programación que se fai en Pontevedra, ainda que hai, obviamente, pois propostas de pago, pero é gratuita, polo tanto, accesível e quere funcionar como esa antesala para que a xente acceda aos itinerarios culturais, non? Eu que sei, aquí nos programamos pois diferentes espectáculos que logo se convirten en referentes culturais pasados, non? E é necesario traballar en hábitos de novos públicos, formar novos públicos que saian un pouquiño das propostas máis convencionais
non son contradictorias, pero que busquen esa calidade cultural, non? O Festival de Cinema que temos aquí en Pontevedra é un festival de cinema emerxente, novos cinemas. Temos unha mostra de cinema LGTBI que foi única. Agora hai un festival, corríxeme, non sei se o mellor tendelo preparado para falar diso, que me faloume un compañeiro non sei como se chama, que hai previo en xunio por aí, que hai festival multicultural sobre arte, pintores... A Bienal é da Diputación. Fai na Diputación con colaboración do Concello, nos cedemoslle os equipamentos e demais, e creo que é un acontecemento cultural básico, non? É a recuperación dunha Bienal. Honestamente, nos cando nos presentamos ás eleccións, a nosa proposta era termos unha Bienal un poquinho máis diferente, non exactamente, benvida sexa e un acontecemento cultural de primeira, pero nos traballábamos un poquinho nesa Bienal, ou onde a nos gustaría levala a unha Bienal de deseño, porque o deseño é un concepto moi amplio que enfoca moi ben dentro da economía creativa e que se pode falar dende deseño artístico ata deseño urbano, ata deseño industrial, e creo que a componente no deseño é fantástico, non? Quero dicir, eu admiro moitísimo as persoas que creades. Me parece, sempre o digo, non? Vou a un concerto e ves algunha composición ou algunha peza e dis, como fan isto? Non? Admiro moitísimo, dame moitísima envexa. E creo que é algo que, creo que o deseño, creo que a economía creativa fai sociedades millores. É a miña forma de pensalo. Dende logo, eu tamén o penso. Sí, totalmente. Bueno, sigo eu? Sí, por favor. Bueno, é que era tamén por seguir un pouco por seguir escoitando dos premios Feroz, pero bueno, como ves o papel da cultura na política local? Mira, eu creo que é básico. A máis de todo que xa claro, eu creo que é básico. Claro. E de feito, cando dixo como foi o dos Feroz, pois lle contamos iso, lle contamos toda a cultura e dixeron, vale, e lle puxemos condicións. É dicir, se vindes aquí non é para facer unha gala. Se vindes aquí é para desembarcar e que a cidade note e posibilidade. E dígovos unha cousa, moitísimas das produccións que se fixeron ou que se proxectaron en Pontevedra, recordo a Macipe e demais, eran proxeccións complexas, dende o punto de vista desto que comentamos, non era unha proposta convencional. E se correu a voz en Madrid dicindo, tendes que ir a Pontevedra porque a xente reacciona positivamente con todo. Fan unhas preguntas super interesantes. É un luxo poder proxectar para a xente. E iso se correu a voz. Entón, me parece importantísimo. Pues sí. O papel da cultura na política local, básico. Dende as propostas que temos nós de Cabos Soltos, que foi unha reacción á Lei de Espectáculos de Galiza, onde hubo un momento que non se podía programar e onde eu creo que temos que facer moita fincapé dentro das nosas limitacións, porque estamos perdendo os concertos de pequeno formato, as intervencións artísticas de pequeno formato indo cara a un modelo de festivais que está moi ben, nos temos, pero que non debe ser políticas frontais. Entón, creo que é básico. Pero a mí me gusta moitísimo falar de cultura e de política porque creo que hai algo que nos falla a todas as administracións, a local, a galega, a estatal e, se me apura, seguro que a niveis superiores, que é a falta de unha arquitectura legal ou arquitectura que permita contratar con todas as da lei, con todas as transparencias que sexan necesarias, por suposto, son recursos públicos, pero tendo en conta o feito diferencial da cultura. A cultura non é unha obra. Eu non podo medir a cultura a peso. Non pode ser o millor postor, non pode ser oferta máis económica. E nos faltan recursos humanos especializados en cultura e en deseño que avalíen unha proposta cultural dende o punto de vista técnico ou creativo. É dicir, cando eu vou a pedir un cartaz para o 8 de marzo, para o 25 de novembro, eu non podo ter solo o criterio do prezo. Quen me asesora a mí sobre o deseño? Queres decir que, o sea, para que entendamos que digamos que estades un pouco obligados, porque iso tamén nos pasa a nós. Bueno, a nós pasa a nós tamén cando contratamos con administración pública, sea que sea, que, bueno, temos que, evidentemente, pois, como decir, vale, esta é unha obra exclusiva que non se pode contratar con outra administración, ten que ser, temos que ser nós, porque é isto que queren, non é que sea xa o máis barato. Entendo que aí empezan a entrar
pois como cando xa se traslada a outro tipo de un concerto ou algo así, nun estilo de música, entendo. Non, aí hai varios niveis, quero dicir. Vale. Efectivamente. Cando pasa dun contrato menor. Cando pasa dun contrato menor, pois hai unha licitación pública e os que tendes ou traballades o espectáculo artístico en sí, hai unha cláusula que é a autoría, vale? Sí. A autoría do espectáculo, que obviamente é un recurso que non se pode valorar, non? Sí. Non podo sacar a concurso o espectáculo de inauguración X porque quero unha cousa concreta que Correcto. solamente ti ou ti me podes dar, vale? Eso Sí. non quere dicir nada. O problema é na contratación menor, que é onde nos movemos a maioría dos concellos. Contratación menor, queres decir, pois non vou organizar un festival de... Contratación menor é aqueles contratos públicos que non deben superar os 18.000 euros. Correcto. Que para pequenos programas son os que manexamos todas as administracións. Vale. Por exemplo, a programación do 8M, a programación do 25N, programacións varias e demais. Sí, claro. bueno, do teatro principal, entendo que... Normalmente aí supera un poquinho, depende do volumen. O problema Sí. é esa arquitectura. Entón, cando nos vamos aí, o contrato menor, para xustificar a componente artística, é un proceso burocrático que deberían suprimir. eu non sei se suprimir, pero darlle unha voltiña porque fai que todo sexa moito máis complexo e que eu non teña facilidade. Por qué? Porque nas administracións públicas non temos contempladas as figuras os primeiros, quero decir, non é para min é unha crítica a como está montado o sistema. Sí, sí. De ese experto ou experta que teña coñecementos de economía creativa. Porque se eu me vou a un concurso para escoller unha proposta cultural, o meu xefe de servicio ou a miña xefa de servicio saben de moitísimas cousas, pero non teñen por que saber de deseño, Sí. de públicos obxectivos derivados, de actividades complementarias. Imposible. Entonces Sí. necesitamos. E os procesos que contemplan a lei son tan farragosos que é unha odisea, porque che din, convoco un comité de expertas. Canto tempo me pode levar eso? Bueno, Claro. recursos. Pero ben, Xa, recursos, claro. ben, pero canto tempo? O sea, teño que empezar a programar con 2 anos de antelación. E calquera persoa que teña un poquinho de experiencia na contratación é iso. E logo hai outra cousa. Eu recibo a moitísimas empresas locais que me traen proxectos maravillosos coa súa autoría intelectual. É dicir, Sí. hai persoas que pensan, que deseñan, que producen, vale? Entón, a min gustame a idea, pero eu teño que xustificar por que xa contrato a ti. O seja, Entendo. rexistra a idea, vai, de canto tempo estamos falando? Entón, creo que hai unha arquitectura, creo que hai que mellorar moitísimo a inclusión da economía creativa nas administracións públicas. E creo que debemos facer políticas públicas que o faciliten e que teñan en conta a especificidade do que se está contratando. Non poden rexir os mesmos criterios para contratar unhas canastas que un cartaz. Xa, claro. Sí. Non pode ser. Sí, Entón, entendo. que é complexo, que eu Sí, a veces eso, non teño necesito tal. 3 orzamentos, vale, de tal, para esto, pero como que 3? Eu quero que veña este grupo de gaitas, vou por Ou eu quero que faga este deseño esta persoa porque me gusta a técnica que emprega. Sí, E o que eu correcto. quero é especificamente resaltar pero isto. ten que ir a concurso público porque non sei qué e tal e cual. Vale. Entón, eso é entendo. un problema. Ou presentáronme un proxecto magnífico para, pois, eu que sei, pois calquera cousa, pois para a pé de rúa, ou sétima feira, que era algo que facía eu. Vale, o proxecto é maravilloso, pero eu non che podo contratar a ti porque hai unha lei que me impide contratarcho directamente. E teño que pedir 3 orzamentos. Entón, pode pasar que eu saco a túa idea públicamente, alguén me fai unha oferta máis barata e collo el para que desenvolva a túa idea. Claro. Error. Sí, totalmente. desde Error. logo, claro. No? Ou cuestións de atención, non? Pois eu quero que se preste unha atención entendo personalizada. que este problema que plantexas é un problema xeral que sufren todos. Absolutamente. E cando eu falo con compañeiras que se dedican a política,
chegamos aos mesmos puntos, non? E fai uns días estiven con un compañeiro, con Demetrio, que é concelleiro de dinamización sociocultural, falando nunha incubadora e nunha aceleradora de proxectos culturais, dando o punto de vista das administracións públicas, e dicen, claro, que esa é a realidade. E creo que esa realidade hai que cambiala. E creo que a modificación, modificando a lei de contratos. Claro. Crees que é posible iso? Que se pode claro, xa se modificou. Que se pode facer e que en algún momento pode chegar a pasarse todos de alguma maneira. Claro. É un problema xeral que todo o mundo sufre, porque sufrelo ti aquí en Pontevedra, sufrirá en Canarias, claro, pero é como se eu vos digo, fai uns anos falar do estatuto do artista era unha utopía tremenda e tal, e tributábades en reximes facendo así, ata que dixo, non, vamos a ver, hai unha prioridade, a cultura é maravillosa e tal, pero un sector económico e hai traballadores e traballadoras e hai que garantirlle os seus dereitos laborais e teñen un regime específico, non pode ser que os toreiros teñan por onde salir e os artistas non, vale? E era unha utopía. Ben, entón, houve unha vontade de fomentar unha política pública nunha dirección, vale? E se fixo. Sí, bueno, seguimos tendo limitacións. Bueno, sobre todo na parte de prevención de rigores laborais, que é algo moi complexo de definir, que pareceme mentira e cada vez asómbrame máis. Por un lado, que non exista unha regulación específica, que este un pouco da man de cada un de como queira interpretar ou da empresa que contrate como se interprete. Despois que haya, e isto digocho como política, un abandono moi grande en moitas administracións da exixencia de ese tipo de documentación. E nós, por exemplo, traballamos para moitísimos concellos ao redor de todo o país. Moi raro é un concello que che pide documentación en PRL, moi raro, cando isto gustaríame deixalo aquí marcado, porque o máximo responsable, vale, nun accidente laboral, que isto vai en balance hacia arriba, é a persona responsable de contratación, no cal, neste caso, podería ser ti, porque o concelleiro que autorizou a que ese espectáculo se fixese, nese espectáculo, pois, faleceu un artista porque non tiña documentación tal. O sea, é como cando nunha comunidade de veciños hai un accidente con un traballador, o máximo responsable é o presidente da comunidade. Imagínate, o mellor ese señor que non vigilou que entrara este señor sin un arnés ou non sei que. Entonces, quero decir que chegas a un sitio como el Corte Inglés que che piden, o sea, hasta o certificado de nacemento para poder entrar, e que hai como unha cantidad de documentación que tens que presentar loca para poder realizar esa actividade. Nos somos unha das empresas, e isto digo con todo peso porque nos gastamos un montón de diñeiro neste tema, que moitas veces facemos traballos porque somos os únicos que podemos facer por a documentación que temos. Claro. Imagínate. Entonces, quero decir que nós todas as actividades que facemos, sea donde sea, levámoslas a rajatabla, xa por un tema personal noso, e sobre todo por protexer aos artistas, non? Que é básico. Que fomos artistas antes de empresarios, entonces, bueno, traballamos nese sentido. Pero quero decir que aí as administracións públicas moitas veces pecan de... Claro, era o que eu vos dicía. Primeiro, eu creo que é unha crítica a todas as administracións, todas, vale? Todas temos temos unha asignatura pendiente con estas cuestións. Dúas, ten solución. Si ti opos na xenda política, si ti tes unha ideoloxía política que entende a cultura non como un elemento folclórico e demais, correcto. Tes xa a intención de facelo. Un traballo como un poder económico. E terceiro, para min unha cuestión de moitas pensadas e non hai solucións máxicas senón traballadas e repensadas co sector, coas administracións públicas e demais. E todo o que ti distes, toda a razón do mundo, en determinados espectáculos ten que haber unha legislación e nós temos que ser corresponsables, porque ao final somos os responsables da contratación. Sí. Pero o que non pode ser é que este tema, cando se toma a lixeira, produza certas distorsións. Eu recordo coa posta en marcha da lei de espectáculos, que unha lei absolutamente necesaria en Galiza, porque cando alguén monta unha carpa
ten que asumir unha serie de responsabilidades, porque se a carpa sae volando, pois hai unha serie de cuestións e poden producir danos, é tremendamente necesario. O que ti non podes é aplicar as mesmas condicións que no que pecamos a maior parte de administracións ou demais, e non me importa poñernos, é exixirlle o mesmo a montaxe dunha carpa exterior que a montaxe dunha exposición nunha cafetería. Porque non é o mesmo risco que salga a carpa volando que caia un cadro dunha parede. Entón, cando se lexislou neste país, en Galiza, e insisto, houve cambios precisamente porque o sector se levantou dicindo, pero Dios mío, vale? Vamos mellorando, pero penso pero é unha cuestión de vontade política. E saber, non? E perdón que me mete en mis cuestiones de política, pero no, claro, mantente libre, claro, mantente libre. Outro día eu vía un vídeo que estos que che pasan de redes sociais do non te preocupes que se dices algo logo podémoslo cortar se queres. Bueno, se nos metemos con alguén que se o digo xa de perder esa red. Pero vin un vídeo, non, do portavoz do Partido Popular que se estaba dicindo, non, que ben o de Jennifer López, porque xa estaba ben. Ostras, é verdad. Claro, xa estaba ben que este goberno local solamente contratara artistas locais. Señor, é unha política cultural, claro, nos apostamos polos artistas locais, benvido. Claro, non se había dado conta ainda. Claro, eso é contraproducente contraer a Jennifer López. No, amigo, no, claro que non, vale. Entón, esa é a historia. Porque aquí, claro, e solo artistas galegos, primeiro, era mentira, non? Nestas cidades, e se tes un par de dedos de frente, ves a programación cultural, daste conta que non. Pero segundo, e? Que hai de malo en apostar por los artistas galegos? Está mal apostar polas tanxugueiras? É unha cosa, sabes? Entón, claro, ese tipo de discurso detrás das organizacións políticas hai ideoloxía, ou sorpresa. Aí vouche decir, claro, eu tamén algunha vez escoitei que como que nos facemos moitas cousas po Concello, evidentemente, nas que encaixa o noso formato, pero bueno, eu cando algunha vez escoitei uno que como que tendes aí como sempre eso desos mesmos, estades en nómina. Pero ese comentario como digo, a ver, nos facemos eventos en toda España, estamos nos mellores eventos e nos máis potentes do circuito nacional, no que ese tipo de presentacións, evidentemente non temos un espectáculo para o principal e non vamos ao principal, pero se nos contratan para o espectáculo do final da Copa do Rei de baloncesto, por que non nos van a contratar para o Mundial do Triatlón? Cando non hai, agora perdona que voulle dar a reflexión a esa persona que diga iso. O sea, os custes que tenga a nosa compañía trasladala desde Pontevedra hasta Madrid ou Barcelona, o Concello de Pontevedra está aforrando completamente. Co cal a intelixencia de contratar ese produto de aquí e non traelo de fora é un tema económico xa non de calidad. O sea, xa económico. Que tamén é de calidade. Claro. Non vou entrar aí se mellor ou peor. Pero digo eu pero que final non estamos teño aforrándolle cartos aos pontevedreses. Pero ainda que non ses aforrar, é dicir, a ti deberías ter o teu caché independentemente do teu lugar de residencia. Pero claro, eu me tiro aquí o pisto de nos gusta a economía creativa, é unha proposta decidida de liña de goberno. Nos cobramos máis cando nos cobramos por custe. Evidentemente, traslados, alojamento. Pero imagínate que eu che digo, nos apostamos polas compañías locais, pola economía creativa, polo ecosistema creativo que hai aquí. Ahora, os daqui non o contratamos, porque... Pero que eu teña escoitado xente que levaba programando e que crítico co Concello, porque a nos dan por todas partes. Se os contratamos, porque os contratamos. Se non os contratamos, pues no momento que responsa política é porque sin máis, e o van a asumes. chover. Pero eu teño escoitado aquí que tiñamos en nómina xente que ten un talento creativo, pero, sabes, que moitísimas eu agora cidades... lembrome de unha historia que sí que me sona soname esta historia con que tivémolo aquí, o debuxante Kiko da Silva. Sontame esta historia que hubo aí un revuelo con esto de Kiko. Kiko. Tú tes Kiko da Silva, que é un dos mellores artistas en banda deseñada xa non de Galiza. Do país, que monta unha escola de banda diseñada en Pontevedra, a única desas características en toda Galiza. Bueno, pero el Concello no lo puede contratar porque es del BNG.
Home, por Dios, señor. Claro, é que Dios bendito, non tal. Entón, fíxome moitísima gracia, aparte era moi cómico este vídeo que vos digo, porque ya está bien de apostar porque si vamos a seguir, home, Jennifer López tamén, si non hai problema, si os feroces estiveron moi ben, pero vamos a seguir facendo ambienta, vai a verse, o Cineclube vai a poder programar en Jennifer Pontevedra. López, a min, eso cando vin pensé que era mentira. Todo o mundo. Todo A min cando me dixeron tamén. Pero iso como vai? Pois mira, eu recibo unha chamada da persoa que fixo toda a xestión, que é Demetrio, que é o meu compi de cultura e de festas, e me pregunta, que che pare... recordo, chaman por teléfono e me dice, estás sentada? E dice, non, vou pola rúa, que pasa? Temos unha proposta para traer a unhas, bueno, nunhas condicións boas e demais, a un artista, eu non sei, tal. E eu, quen? Non me deixes con este hype. Jennifer López. ¿Qué me estás contando, amigo? ¿En serio? Sí. Recordo, preparando a rolda de prensa de Miguel, do alcalde, estábamos falando, bueno, e Jennifer López fixo, eu recordo que lle deran o premio da Asociación de Actores polo papel, está en Hustlers e demais, e entón eu paseaba polo despacho de Miguel e dicía, por Dios, é Jennifer López, Miguel, Jennifer López cantou na Super Bowl con Shakira, é Jennifer López. Pero onde vai ser ese concerto? En Tafisa. Se aproveita, quero dicir, aí a posibilidad, o saber negociar, e neste caso Demetrio creo que fixo moi ben, e cando se conclúa todo o proceso, porque ainda estamos negociando algúns flecos, e fixo, vai a vir, non nada depende, pero hai algunhas cuestións de confidencialidade que estamos pues, traballando. Se aproveitou a infraestructura do Big Sound, que é o festival que hai despois, que tamén unha pasada de festival, non? Está Malla, está Xugueiras, non é mi estilo, pero, bueno, está ben, non? Eu recoñezo que é unha proposta moi interesante. Canta xente se prevé que vai aí? Vou vos dicir unha mentira porque non me acordo se eran 16 ou 18. 18.000 personas. Sí, ou 16.000, pode ser. E o mellor son 15.400, porque eu coas Bueno, pero aí ostila a cifra, ¿no? Teño tal, Wow, e pero caben por no aí. recinto ese, sí. Sí. Wow, o sea, temos en Pontevedra Capacidade para montar no espazo público, wow. Un concerto destas características que abre, o sea, esta señora abre a xira europea aquí. É que sí, Pechamos os telexornais da primeira en ámbito estatal, falando de Pontevedra, ainda que ela se confundiu e puxo Vigo, pero bueno, eso, vamos, imos yo perdoar. Bueno, como Lenny Kravitz se fala galego bien, cuestión de negocialo, e temos esa posibilidad, porque Pontevedra é capaz de facer estas cousas. É capaz de ter unha compañía como a vosa, que eu recordo estar vendo Tú sí que vales, verdad? Abristes, Got Talent, e abrila con vos. E me acordo, e salir en todas as noticias, a compañía pontevedresa, en Got Talent. Si eu esforceime en decir de onde ser, de Pontevedra. E se nota. Non de Galicia, temos de a capacidade de exportar este produto que sodes vos, este produto cultural de primeira calidade, temos a capacidade de traer unhas series mundiais de triatlón, multiesport e unhas novas series mundiais, temos a capacidade de traer os feroz, temos a capacidade para programar formatos culturais pequenos porque creemos nese modelo cultural e temos a capacidade de traer a Jennifer López aquí. Wow. O Jennifer López vai ser, vamos a... Perdón, xa me calo, e de gañar un premio da ONU e da Fundación Bloomberg e da Comisión Europea pola Transformación Urbana. E todo isto fixémolo as pontevedresas e os pontevedreses. Sí, eso da transformación urbana é moi bestia. E que che premia a ONU, imagínate. Cando che dices la ONU. Sí, no, en serio. Como con Miguel, o que pasa, eso sempre o digo o alcalde, non? Ao revés, eu dicía, por Dios que é Jennifer López, e o alcalde, por Dios é a ONU. É así. Cada un no seu estilo. Claro. Pero bueno. Que pasamos preguntas rápidas. Preguntas que rápidas para que non son moi rápidas. Temos unha ronda de preguntas rápidas que nunca acaban sendo rápidas. Prometo ser sempre... rápida. Sí, No. Non temos presa ninguna. A mí está me resultando super agradable falar contigo e coñecerte un pouco máis. Bueno. Sí, de feito, mira, falando de coñecerte un pouco máis, quen é Anabel fora da política? Pois a mesma que na política. Non exactamente a mesma. Non hai Fora do cambio. traballo a mesma persoa. A mesma persoa. Coas súas cousas boas e malas. Exactamente igual. Está ben. Mira que rápida. Sí, a verdade é que sí. A ver, a seguinte. Un referente que te inspira no día a día?
2, vale? Dous, vale. A miña nai e Miguel Lores. Ah, que bo. Que buena. Tes algún rincón en Pontevedra que digas este é o meu sitio? Aquí veño a desconectar, aquí veño... Sí? Sí. Pois mira, antes, cando marché a estudar en Compostela, era a Praza da Verdura, porque ali me reunía cos meus amigos, e agora, para min, un dos lugares no que máis cómoda me sinto na cidade é o Campiño de Santa María. Santa María. Vale, sí. É, para min, super chuli. Así, volvendo un pouco ao tema personal, un libro ou unha película que te haya marcado nos últimos tempos? Uf, qué difícil. Libro. Vale. No publiques mi nombre, de Cristina Fallarás, porque, bueno, tiven a sorte de poder coñecela e é unha pasada. E o libro altamente recomendable, pero con moitísima paciencia a hora de lelo, porque é moi heavy, é moi heavy. E película, veña, ahora vou... estuve xusto falando con Charlie, co responsable de comunicación do Concello, e vou dicir a miña chorrada. Estuve recordando cando era moza, sabes, bueno, esas pelis que te marcan tal, e falando do Reality Bites. Reality Bites. Eso non sei cale. Bueno, porque ti es moi nova. Era toda a xeneración X, Winona Ryder, Ethan Hawke, é unha comedia bastante floxa, Ahora, eu que sei, podería dicir, pois, La Casa en Flames ou algunha peli dos Feroz, que son boísimas, boísima. E sin dúbida son tal, pero xusto estaba falando e dixen, que película me marcou? E, pues, Reality Bites, porque xusto eu quería ser como Winona Ryder. De feito, sin éxito, corteime o pelo como a ela, teñino nesa peli, iba vestida sin éxito absoluto, non? Con menos tal, pero bueno, outro día recordei, a deste Reality Bites. Que soño, tes algún soño pendente a nivel persoal ou profesional? Algo así que teñas por cumplir? Pois gustaríame moitísimo que Ana Pontón fose presidenta da Xunta de Galiza. E creo que é un soño que se pode conseguir. Entón, bueno, deixareime todo o que poida. Moi preto de Sarria. Pretísimo, en Chorente. De feito, ela sarriana. Se che dicen que estaba rodeada de sarrianos e sarrianas e a verdade é que non sodes pontevedresas, pero... No. Bueno, parte da miña familia é de Silleda, pero bueno, non vamos a entrar agora tampouco. Nada, que son de Forcarei. Que temos entre mans? Bueno, temos o multiesport aí, a volta da esquina, que mira, temos o multiesport. Xa o facemos como se fora sopa pouco cocido, porque xa, que Pontevedra multiesport, pim, pam, está todo feito, veña, saca esta, venga. Temos o multiesport, que efectivamente parece que tal, pero é un multiesport, unha proba mundial de élite, unha burrada, e teño un equipo maravilloso, capitaneado polo Gran Agulló, que, bueno, é unha tranquilidade. Temos que empezar xa a programar os Feroz 26 e temos que empezar a reunirnos e ver algunhas propostas e demais. Temos toda a programación do Orgullo. Estou co tema do 25N, que, bueno, traballamos este ano nos faladoiros feministas e eu creo que deron moi bo resultado e vamos a seguir continuando. E logo temos, pois, se quería facer e traballar na idea de un mercado de troco, desde promoción económica por, bueno, por algún proxectiño, a reactivación da praza de Abastos, bueno, cositas. Sí, a reactivación das prazas de Abastos é un espacio chulísimo. É un equipamento asombroso. Con problemas de son, eu son consciente. Como sempre dixe, bueno, a mí que me encanta meterme na cabeza negocios extraños, e digo, non sei, sabes, como que teño visto tantos ao redor do planeta que viaxas e tal, esos espacios conviertes en sitios tan guais, con un concepto tan guai, sí, mola. E sobre todo cool, sabes? Porque ao final é un sitio cool. É un equipamento onde converxe a importancia do produto local, non? E de todo iso, e eu non quero perder iso, e a posibilidade de organizar actividades que ni de coña pintarías no mercado. De momento non tivo moito éxito. Sabes o problema do mercado? A pandemia.
Nos licitamos, puxemos un proxecto en marcha de licitar todos os postos do primeiro andar, foi un exitazo. Sí, arrancou moi ben. Arrancou moi ben, había colas e a pandemia tal. E sempre costa moitísimo máis levantar un proxecto. O plan é, eu deixei a responsabilidade de mercado no mandato anterior e é volver un pouquiño ás orixes. Volver a organizar cousas como Sétima Feira, que era un mercado de arte e deseño que se facía no mercado, volver a organizar vermús, xa estamos facendo, estuvo Enar Álvarez, estuvo Santi Balmes. A miña opinión como espectador, creo que unha actividade cultural forte no mercado, creo que ao final Pontevedra é un sitio donde comentaba yo aos compañeros estos que estiveron aquí, e dice, aquí como montes algo fora de Pontevedra non vai nadie, porque todo o mundo quere estar no meollo. Entón, a praza está nun sitio perfecto. Sí, porque maravilloso. 100 metros máis arriba hai unha praza de Curros Enrique que está a tope. Vale. E un punto obrigado de turismo, é dicir, todo Dios pasa. Estamos en exterior, vale, pero bueno, tamén temos moitos días de interior, necesidade de fresco, tal, hai máis días de interior. Actividades para nenos e nenas, que sempre están moi guai, non? De feito, nós temos o Ganapán, que é o único que seguiu funcionando, e son actividades nas que os nenos cociñan, as nenas, fan actividades en relación coa gastronomía. Penso que hai unha aposta importante na tipo de actividade que se desarrolle non só na parte gastronómica, que sí que é importante escoller eses sitios, pero sí que me encantaría que ese logo, sitio volvendo, non? O que te digo, tivemos a posibilidade de escoitar a Enar Álvarez no mercado, un mercado ateigado, a Santi Balmes, conversas con adegueiros e adegueiras que viñan a falar de viño, non? Que algo mola. E eu, a ver, como digo isto sin que quede mal, pero o mercado ofreceche unha cousa que a mí me mola moito, que eu a vi moito en Portugal, que é un equipamento público onde podes programar cultura e onde podes tomarte algo ao mesmo tempo. Sí, o sea, o concepto é ese, o sea, desde logo o concepto é que durante que poidas ir a comer, a cenar, a merendar, a tomarte algo, escoitando música ou facendo algunha actividade ou disfrutando dun monólogo, o que sexa. Sí, creo que iso é algo como un espacio privado, pero ao final de un lugar público, ¿no? Eu creo que sí. E aí estamos con esas cousiñas. Moi ben. Pouco a pouco. Pues moi ben. Pouca cousa. Sí. Quero facerche unha pregunta. Bueno, non sei. No, iba a decirse falta a túa pregunta. Ai. Que penso que aquí vas a lanzar agora. Dúas, vale? Teño dúas. Que non se me olvida outra, porque quería que nos recomendases baixo o teu punto de vista cultural, que eres unha profesional da cultura e vives por e para ela. Queremos... Nos aquí, a nosa idea é darlle visibilidade. Estamos empezando de pequenos, pero aquí todo o facemos como con un par de pelotas. Entonces, bien, ahí está. Aquí non y de ovarios. Exacto, pelotas correcto, y ovarios. Correcto. Sabes que aquí somos mayoría femenina. Queremos darlle visibilidade a artistas e a persoas, porque hai moita xente que está triunfando fora que non se recoñece aquí o suficiente, ou xente que ten proxectos moi potentes que non están con esas masas de personas que te siguen ao final, que te acaban xerando economía para ese artista, non queremos darlle visibilidade porque vivimos iso de alguna forma fai moito tempo, non? Entonces, este podcast ten esa iniciativa. Entonces, quería que nos dixeses, hai alguén que che gustaría que ti digas, aí está, recoméndanos a alguén. A ver, que difícil, non? Nos encantaría que fose de Pontevedra, porque... Sí, a ver, deixádeme pensar. Pódenoslo decir mañán, sei que... No, dou vos dúas, que non sei se pasaron ou non. A primeira, eu creo que é un artista con moitísimo talento, que me parece... 3. Veña. A Lolo. Perfecto. A próxima programación xa está feita. Entón, a primeira creo que é un artista, non sei se a ti vestes ou non, pero eu recomendo que veña porque creo que é unha muller que xa ten moitísima trayectoria e creo que aínda hai xente que non a coñece en Pontevedra e creo que é un artista como a copa dun pino con diferentes proxectos artísticos que é Cora Velasco. Creo que Cora Velasco é unha muller que ten moito que dicir no panorama artístico do concello. Hai a dúas persoas que eu lle fun seguindo a pista, que formaron diferentes grupos e me parece que teñen un talento increíble. Hai moitísima xente desta xeneración que son os hermanos Bisi,
que tocaron con Queco Lago, que podería tamén estar aquí porque ten un talento impresionante e formando e con proxectos moi interesantes. Mais, mira, agora empezo a pensar e digo, joder, pois Antón Cruces, que é un guionista de aquí, escritor e con un proxecto cultural tamén moi potente. Sí, tiñamos ganas dun escritor. Sí. Pois Antón Cruces é guionista e el fai A cabalgata da primeira, entre outras cousas, escribiu un par de libros, creo que é unha persoa chuli tamén para entrevistar. Hermanos Bisi, que están en diferentes proxectos culturais e teñen un grupo e son espectaculares. Eu creo que das propostas máis chulis que deste panorama. Hai unha persoa como Cora con moitísima trayectoria detrás e unha persoa importantísima para entender a escena cultural pontevedresa, que é Arturo Delgado, de Querido Extraño, con moitísimos proxectos, que tamén creo que é un imprescindible. E, aparte de todos estes que vos dixen... Xente nun compromiso aí, por deixar algo atrás. Que agora empezo a pensar e digo, adiós, claro. Violeta de Bala, creo que... Violeta Bio é unha máquina. Marcos Karma, Gonzalo Maceira, Gamallo, que estaba en Unicornibot, é dicir, con xente... Temos xente con moito Cuchillo de Fuego, que é un grupo... Bueno, bien, moita xente. Pero aparte... hai moitas xornalistas moi comprometidas, feministas aquí en Pontevedra, que teñen unha voz super importante. E aí creo que Susana Pedreira é unha xornalista de raza e temos a sorte de tela entre moitísimas máis, e tamén Diana López Varela, que tamén é guionista, escritora, feminista de Garda. Despois vamos a pedir que nos los anotes todos. Sí, seguro que me acordo de moitísima máis xente con un talento increíble que hai nesta cidade. Esas eran dúas preguntas. A outra, gustaríame reflexionar contigo sobre o que se nos ven encima, ¿vale? A que nivel? Intuyes a nivel mundial unha nova revolución que temos entre mans da que non somos realmente conscientes de que vai a pasar no futuro. Sabes de que che estou falando? Sí. Entendo que sí, supoño que do contexto internacional que temos agora, non? Eso é a miña deriva politolóxica, sí. Iba polo tema da inteligencia artificial. Ah, vale. E o mundo da creatividade. Sí, correcto. Aí esa parte... porque penso que estamos nunha revolución como cando de repente apareceu internet, non? Que cambiou o mundo. Penso que aí vai a cambiar o mundo. Pois, de novo, eu creo que a solución está na política. Eu sempre trato de ser realista e optimista. Eu creo que os avances sempre son positivos. Sempre, non? Estou totalmente de acordo. E as cousas como veñen hai que integralas. Pero para que os avances sexan positivos e non teñan derivas, hai que regular, hai que pensar e hai que facer políticas que non estén pendiente do beneficio económico dese negocio, senón do beneficio social que pode ter. E lexislar nesa dirección, protexer a creatividade, protexer as persoas, protexernos de esa todo vale, que eu creo que é no punto no que estamos. Crees que vai afectar o... Sen dúbida, vai afectar a todo. A cultura, a creatividade, o deseño. Nos estamos traballando moito con ela. Estamos e eu traballo con ela. Traballades no Concello. Claro, eu a nivel persoal, todo o mundo, non? E consultas para todo. Pero ollo, é o que é. E detrás desa inteligencia artificial hai sesgos e temos que telos. É dicir, aínda que se millora, a inteligencia artificial ten un sesgo machista super importante. Wow. Vale, super importante, porque está programada na súa maioría por homes, que non quere dicir que sexan machistas, pero que tampouco teñen, algúns deles, perspectiva feminista. Vale? E está con sesgos de acumulación de riqueza, dun sistema económico concreto, dunha legislación. Cuidado, hai sesgos. Entonces, o ideal é aproveitala, traballar, e é unha ferramenta que nos vai a mellorar e que vai a facer que teñamos millores propostas culturais, pero co sentidiño. E aí onde xoga. O sentidiño a veces é complexo. Pódese aclamar, pero
pero vamos, que a veces non funciona moi alá, non? Para todas, o sea, quero dicir, hai veces que me atopo pois eso, tirando sin sentidiño e creo que todo o mundo, quero dicir, non creo que haxa, pero creo que é unha tarefa que compre, non? Primeiro, que a sociedade se responsabilice, que as organizacións políticas empecemos a ter un pouco de poder sobre e propostas programáticas concretas como regular a inteligencia artificial. Creo. Boa reflexión. Quedábache algo por aí, Carlota? Bueno, a típica de sempre, pero xa non sei se facendo, no. Cal é o teu prato galego favorito? Pois non é galego. No? No, é o polo asado con limón. Polo asado con limón. De onde é ese plato típico? Do Coren. Wow. Momento patrocinado por... Es así. De pequena... Ese teu plato favorito? O sea, Sí. al tío... O sea, no... Gústame moitísimas cousas. Encántame a comida mexicana, o sushi, o polvo, a tortillas. Son moi boa comedora. Moi boa comedora. O sea, Demasiado. antes de mandarte unhas centolas, é mellor mandarte un polo con limón. O limón. Con limón, con salsita desa que che poñen aparte, que hai foto aí, e limón. Qué bueno. Moi pouco sofisticado, é como de Reality Bites. Bueno. Vamos a buscar eso de Reality Bites, a ver Sí, qué, sí, Por sí. Dios. qué sai. Buscaremos información. Por Dios. Me dá moita vergonza. Temos algo máis? No. ¿No? A mí Está aquí- faltábame a túa de dos pais, dos fillos. Ah, bueno. Eu é a que che dicía antes, a pero querías meter. neste caso... O sea, eu cas que fixeches vexo bastante completo, Sí. está neste caso, moi ben. bueno, sempre lle pregunto aos artistas que... Porque é algo moi personal, Sí. que sempre deixar esa mensaxe me parece algo positivo e esos rapaces ou esas rapazas que non queiran ser creadores de contenido e queiran ser artistas, músicos, escritores, pintores, non, como que ese traballo Políticos. sempre foi bueno, se queres ser político, eu creo que os teus pais vaille facer gracia. Bueno, pero non sei eu, non vai por aí. No. Como que busca un traballo normal, non? Aí nos os que nos dedicamos ao mundo da Opositade. ou que empezamos, sí, era como, Ou ser bueno, abogado, isto non é un ou traballo ser- normal, isto non é un traballo que bueno, entonces aí Convencional. sempre pido un pouco que esos artistas, bueno, que quizás tamén me gustaría que reflexionasen niso, a esos tantos esos rapaces que se queren dedicar ao mundo da arte, cal sería o consello desde a túa madurez profesional, e tamén a esos pais que se encontran con un fillo que se quere dedicar ao mundo da arte, que dice ha sacado un 10 en música y un 15 en matemáticas. Le vamos a mandar a clases de matemáticas. Y un 5 en matemáticas. Vamos a mandarlo a clases de matemáticas. No, cómprelle algo de música, o rapaz. Pois... Cómprelle instrumento. A ver, os papás e as mamás que temos esa obriga de intentar que deixar un mundo e unha sociedade mellor. E a cultura da reflexión, da creación, do pensamento, non a cultura rápida, non sin menospreciar a ninguén, que hai xente que fai contido en redes sociais magnífico, reflexivo e demais. Falábamolo onte, eu reflexionaba que fago chiste, pero creo, estou da convención de que conseguir que un número moi alto de persoas se fixen no que estás facendo ti e que irán seguir vendo que ti fas, non é porque seas tonto. No. Algo tes que facer ben para que iso suceda. Correcto. Bueno, no 90% dos casos habrá un 10% ou un 8% que sea por chiripa porque o que fase demasiado ridículo o que sea. Sí, pero ou estás no momento axeitado e... sí, claro, pero creo que os que se manteñen por o tempo teñen un montón e consiguen esa cantidade de xente que se preocupan por o que tal, algo fan ben. O sea que Para min, sin dúbida. Entón, dende o punto de vista de eso, hai que deixar que as persoas sexan autónomas e libres para facer sociedades millores. E logo, nunca esquecer que nós temos responsabilidades sobre o que vai acontecer no futuro. Non? Eu cando veixo a xente dicindo é que está moi mal a xuventude, pois somos nós que os criamos así. O sea, a culpa é bueno, nosa. pero eso dime conta de que é cíclico. É cíclico. Os meus pais dimo para min, eu Sí, digo para os pero meus nunca fillos. nos facemos responsables da parte de culpa que temos en un sentido ou noutro. Ya. Ti estás criando o teu fillo, se o teu fillo un cabeza loca, algo tamén é teu, ben. Eu sempre creo que as xeracións futuras son millores que as anteriores, Sí, sempre. desde logo. Estamos sempre. nunha evolución constante na que moitas veces Sempre.
a gran maioría de nós non nos damos conta do rápido que vai, non queremos asumir determinados roles, entonces pensamos que o que ven de diante, esto non sé que, que estos niños, que esto van a ser non sé que, pois o mellor pois teñen outro tipo de valores ou teñen outro tipo de conciencia ou teñen outro tipo de formación que, bueno, pois que che van a dar 1000 voltas. Iso non significa que un rapaz de hoxe, de 14 anos, teña uns criterios ou non sei en que, ou non sei en canto, e non vai a ser un tío increíble ou ser un Amancio Ortega ou o que sea cando teña 40 ou 50 ao final. Entón, para min, promover a autonomía, a liberdade e deixar que a xente busque o seu propio camiño. Para as persoas que se queren dedicar a isto, constancia, formación, tesón e sobre todo ser conscientes do contexto no que viven, porque eu estou un poquinho farta do tema da meritocracia, sabes, de si quieres, puedes, mentira. Hai moitas veces que queres, que o intentas coas túas forzas e non podes. A meritocracia creo que é un produto das multinacionais. Correcto, e non podes porque o contexto é adverso. Entonces, realismo, formación, todo o do mundo e sobre todo intentar buscar o que te fai feliz, porque creo que é a clave para todo. Crees que as redes sociais son unha ferramenta boa, mala, Pois é igual que a inteligencia artificial. Falamos noutro capítulo dixo onte, porque gravámoslo onte, para que vamos a engañar? Para que os vamos a engañar? Pero falábamos sobre o que, e isto xa nos vamos un pouco da política e tamén un pouco da cultura, buscando a túa opinión personal, que fan que ese espello de irrealidade que se está creando en moitos conceptos que creo que tamén afecta a xuventude, que afecta a salud mental de moitas persoas. É que eu creo que, como que falábamos de inteligencia artificial, as redes sociais é un avance, poder contextualizar, poder ter información para de diferentes... Para a cultura é importantísima porque hoxe en día podes... acceso a diferentes propostas é unha ferramenta imprescindible, pero ollo, sempre con sentidiño. Cando iso se convirte en algo que está causando un problema social e que está... pois como sempre, convertíndose nun negocio que prima máis a mercantilización, a publicidade encuberta, pois o que hai que facer é regular. Non podes que a administración debería tomar... Sempre, para min, eu son política dunha organización de esquerdas, como dixen, feminista e demais. Polo tanto, para min a política, a cousa común feita entre todas, debe regular que isto non se convirta nunha selva. Hai outras organizacións políticas que é libre mercado, el que vale, vale, entón non é o meu caso. Entón, creo que a política debe regular, debe impedir, sobre todo nas redes sociais, que se explote unha imaxe da muller tremendamente cosificada, machista e demais, e creo que aí se debe intervir. Non creo que eso sexa liberdade de expresión ou liberdade. Non, porque somos unha sociedade que aínda ten un modelo patriarcal moi potente, no que as mulleres aínda non somos libres para tomar ou para non percibir algúns clichés do patriarcado. Entón, aí onde tal. Ti non podes encubrir publicidade. Se estás facendo publicidade, ten que estar sinalizado. Tes que regularizar os teus ingresos por publicidade. Non se pode convertir nunha vía de escape. Ti tributas, ti vos dicíades, nós facemos todo con papeles e tal. Bueno, pois non é xusto que haxa outras cuestións que non teñan as mesmas obrigas que a ti. Entón, creo que as redes sociais, a tecnoloxía en xeral é unha ferramenta que vai a mellorar o noso mundo, que nos permite conectar, ter acceso, e esas cuestións son altamente positivas, ter diferentes fontes de información, boas e malas e demais. Como legislar iso. É que todo complicado. E logo que a educación ten un papel importantísimo. Nós non podemos ter a mesma política educativa de fai 20 anos, porque nós temos que ensinarlle aos nenos e as nenas a ser críticas, a ser autónomas, a fomentar o pensamento crítico. Eu tiven a sorte no instituto de ter mestres e mestras que formaron esa conciencia crítica de escepticismo, de dubidar, de buscar as fontes de información. Creo que eso debería terse. Maestros de escuela, eso creo que é a base da educación de cuestionar, non? Sí, esas personas, creo que esas personas son as que dan, o sea, creo que todos temos aí algún maestro que nos marcou sempre, de alguna maneira,
que ese sí que era porque sí que é vocacional, porque creo que deberían ganar moitísimas máis pasta. O sea, que debería ser un traballo moi ben pagado, porque tamén... Ou valorado. A min o valor, as palmaditas en la espalda, ao final, non te creo. Eu creo que é recoñecemento de decir, oye, hai un pilar fundamental da nosa sociedade que é a ensinanza pública. Correcto, A pública. que todo o mundo teña acceso. Correcto. Bueno. Sí, vale, aí está, aí hai moitos matices sobre este tema. Sí. Al final, nada, facemos outro... Sí, bueno, outro día. Ou un café, eu non me podo permitir ou non quero, porque ao final traballamos con todos os colores e tal. Entonces, pero bueno, sí que eu engancho en todos os sitios. O tema da enseñanza sí que está complicado e que se apoia moito a parte privada, ¿no? O sea, depende en que comunidade autónoma. Sí, e todo. Sí. Al final todo, eu sempre o digo, non? Cando di a xente, eu non son político, eu non sei, todo é política. Outra cosa é que formes parte ou non dunha organización política, que son cousas diferentes. Eu son militante. Vale, pero ainda que non fose militante, a política é importantísima. A política non é só o que facemos as organizacións políticas. O que facedes vos tamén é política. O que fai o asociacionismo é política. Desde logo. Creo que moitas veces, isto sí que me pasa con moita xente da que traballamos nós, que son, bueno, pues 20, 25, 22 artistas que están empezando, que están traballando con nós, ou esa franxa de idade que a veces preguntas, oye, quen votaches? Ou de que tal? No, eu non voto. Creo que esa mentalidade deberíamos... Ou non votes, é libre non votes, pero entende por que non votas. Sabes, claro, ou vota en blanco ou nulo. Deberíamos ter un argumento claro, creo que é posicionarse de algo en base aos seus intereses ou as túas ideoloxías, que poden ser distintas ás de outro. Eso que máis dá? Aí está a parte boa de que non todos pensemos igual ou non todos teñamos a mesma idea, non? Que teñamos diferencias e creemos un mellor sistema en base a esas diferencias, non? Porque sepamos mellorar uns dos outros. Entonces, aí sí que non sei como se podría solucionar eso, pero me encantaría que se fixese un... Eu tampouco. Sí, jódeme un montón cando me dicen, no, es que yo no, la política no me interesa. ¿Cómo non te interesa? Yo soy apolítico. Muy ben. Ese outro sistema. Outro melón. Bueno, Anabel, moitísimas gracias. A vos. Gracias por o teu tempo. Sí. Gracias por compartir por con vos, nós. A vos, mil grazas pola iniciativa, por permitirme soltar aquí o meu rollo. E parabéns, porque falar é importantísimo e escoitar e tal. Entón, sí, queremos transmitir unha mensaxe, creo que vos, personas como a ti que vindes aquí, nos estades axudando a transmitila. A vos. Nada. Mil grazas. Mil grazas. Mil grazas. Ata a próxima. Hasta o próximo capítulo.